A Pobra do Carmiñal quenta motores para unha das súas citas máis agardadas do verán. As festas do Carmen do Castelo regresan do 16 ao 19 de xullo, cun programa no que non faltará a música, a tradición mariñeira ou a gastronomía. 4 días de celebración nos que a música terá un papel protagonista dende o primeiro momento. Dende o 16 ata o 19 de xullo, a Pobra do Caramiñal vibrará coa posta en marcha das festas do Carme do Castelo 2026, cunha programación pensada para todos os públicos. Desde o Concello apostamos un pouco por apoiar estas celebracións con unha pincelada un pouco quizá máis cultural que outras festas, non? Eu creo que as festas do Carmen do Castelo son máis diferentes e quizá aí nos aproveitamos para coidar o patrimonio e a tradición que ten a nosa cultura. Son unhas festas populares con moita identidade, que nos dan identidade como pobo. O xoves 16 as festas darán comezo coas bombas de Palenque, os pasarrúas da Arrancadeira e o concerto da banda de música Ateneo Musical da Pobra. Mentres que o venres será a quenda da tradicional sardiñada e foliada na Covecha, seguida dos concertos históricos de Menestreis e Brumeijo. Quixemos, que este inicio das festas fose marcado un pouco por a posta en valor, como xa dixen, do noso patrimonio cultural e tamén do patrimonio histórico. E para iso vamos a contar co grupo de música antiga Menestreis, que é unha formación que leva anos dedicada á recuperación e difusión da música antiga, especialmente da música histórica de Galicia, contribuindo a conservar unha parte fundamental do noso legado musical. É un grupo que, é diferente, pero, esperamos tamén que guste, porque xunto a eles tamén vai a actuar Brumeijo, que é un grupo pobrense. O sábado concentrará boa parte da programación con alboradas, música polas rúas, hinchables con auga e festa de espuma para os máis pequenos. Tamén destacarán o concerto da banda de música e a 10ª edición do Festival Folk, na que actuarán Rianxeiras da Covecha, Faíscas da Pontraga e a Requinta de Lampai. A xornada rematará coa sesión de DJ Jalaico. Na noite, xa temos ás 21 horas, temos o festival, o 10º Festival Folk do Carmen do Castelo, que é o que nos identificamos nós todos os anos, porque sempre, o que dicía aquí antes Patricia, que nós somos unha festa diferente por isto, porque facemos cousas do noso, o sea, do que é a nosa tradición, a música galega, todo eso. Sempre foi o fincapé da nosa sección cultural, onde van a actuar as Rianxeiras da Covecha, Faíscas da Pontraga e a Requinta de Lampai. Depois, ás 00:30, empezará o DJ Jalaico. E o domingo será o prato máis forte. A xornada estará reservada para os actos máis tradicionais e relixiosos, coa misa solemne na honra da Virxe do Carme e a posterior procesión marítima, que poderá seguirse dende o mar grazas a 3 catamaráns habilitados para a ocasión. O domingo xa é un día moi especial para nós tamén, porque é un día que non vai estar tan cheo como o sábado, pero si vai encher o que é a procesión marítima que vamos a ter para acompañar a Virxen polo mar e facer unha ofrenda foral a persoas fallecidas no mar, homes e mulleres. Pero, vou empezar falando, a mañan vou de Palenque, ás 10 da mañan, depois a partir das 11 estarán os gaiteiros do Chimpín e Trécola, ás 13 horas, que non o pon, pero ás 10 pasarrúas da banda de música de Padrón. E ás 11 gaiteiros do Champín e Trécola recorrerán toda a vila. Días de celebración que, como cada ano, reúne tradición, festividade e bo ambiente entre a veciñanza pobrense.